Son 5 os multados en Ribadeo por bañarse con animal. Non se sabe moi ben se Gaspar lle colleu gusto a Galicia ou aos galegos. Dende logo, non evita o contacto con todo aquel que queira chegarse a él, ainda que para algunhas persoas a experiencia de bañarse canda unha roaza e afable está lle a sair bastante caro. 5 mozos xa foron multados polo Seprona. Claro que volvería a bañar, aunque a Guardia Civil lo quitara prohibida de bañarse con él, que non vexo eu que máis lle podes fazer a un animal así. Si o animal se deixaba querer, e eso, pues, a mí parece unha cousa boa. Os ecoloxistas temen que un contacto tan asiduo cun animal fora do seu hábitat poida facerlle mal a Gaspar. Ainda así, os denunciados non entenden por que se lle sanciona. Quedamos, non sabíamos que dicir porque estábamos bañándonos con él, a xente disfrutaba vendo como nosotros xogábamos co delfín e demais. Foi unha, non sei, de sair da agua, de sacarnos el, os policías e Seprona, como quen dicemos que estábamos facendo de dano o delfiño e demás, pero non creo nada, o delfiño que quería era xogar con nosotros, mostrar que estaba, porque era meternos en el agua e venía el ya junto nuestra. Estuvamos sobre 3-4 días aquí baixando por o muelle para controlar que a xente que non o toque, según dixeron que para que non se acostumara a acercarse a xente e que non pode ser despois os barcos pois ter algún problema con el. O Seprona denunciounos por bañarse no peirao deportivo de Ribadeo, onde está prohibido, e por molestar o animal. A policía local de Caldas...